A ver, que me estades preguntando polo rollo todo que conto nos monólogos cando me refiero ao difunto. E claro, todos me estades preguntando se ton, os que non me conocedes, se ton viuda, se ton separada. Claro, os que me conocedes, a sabedes que non ton viuda nin separada, por suerte, que ton casada. E ao difunto refiero-me a Diego, os que conocedes ben, e os que non, pois refiero-me a eso, porque el non é nada como a min, vale? Ele é unha persona seria. Entón, cando empecé co rollo dos monólogos, como eses dous que fixen, el díxome: Demi, cando te refieres a min en plan cariñoso nos monólogos, a mí non me nombres nas túas gitanadas. A mí nómbrame, poñe Leopoldo, Ambrosio, o que queiras. Pero non díjalo o meu nombre, vale? Nin te refieres nada en plan cariñoso. Entón dixi, tate tranquilo, que non che vou nombrar para nada, momiño. Entón ocurriuseme así, de improvisar, che veño difunto. Pero claro, como me estades preguntando tanta xente preocupada, pois por iso vos lo quero aclarar. Enseñábavolo aquí, os que non conocedes teño aquí. Pero como el quere ser anónimo, non me lo podo enseñar, vale? Chao.